Vale, bueno, entón, se vos parece ben, comezamos, sí, reanudamos entón a sesión de pola tarde, ímonos presentar como grupo. Nós somos, vou ler un pouco para acortar o tempo, se non enrollome. Nós somos parte do grupo de investigación metalingüística, que somos da área de lingüística xeral da Universidade de Santiago de Compostela. Este grupo fundouse para desenvolver e para visibilizar unha liña que comenzamos a profesora Zas Varela e eu mesma arredor do ano 2009, que tiña como obxectivo abordar as novas ecoloxías multilingües conectadas coa migración que nese momento estaban a emerxer en Galiza. E a maior parte dos nosos proxectos e actividades I+D+I que levamos desenvolvendo dende esa época, dende o ano 2010, tiñan como obxectivo, fundamentalmente, centráronse en contextos educativos de secundaria para ver como se estaban xestionando estas ecoloxías multilingües. Fundamentalmente, a nosa investigación desenvolveuse en Arteixo, en Burela, en Tomiño, tamén en algún instituto de Vigo, tamén algunha actividade puntual que fixemos en institutos de Coruña, anda por aí Sonia. Pero, fundamentalmente, nese momento, na maior parte dos nosos proxectos, o noso interés eran os adolescentes, porque, segundo constataban os resultados das nosas primeiras investigacións, e tamén a maior parte dos autores da etnografía sociolingüística crítica, que é onde situamos o noso estudo, pois o que amosaban é que os mozos e mozas con repertorios plurilingües eran os máis creativos translingüísticamente e tamén presentaban moitas innovacións, o mesmo que os mozos e mozas de aquí. Entón, considerábamos que era moi relevante analizar como eran esas prácticas lingüísticas híbridas e plurilingües, como eran esos repertorios, porque, por un lado, servíanos para explicar dinámicas sociolingüísticas que estaban a emerxer na Galiza e tamén eran fundamentais para abordar como se estaban a recolocar as diferentes variedades do galego e as diferentes variedades do español nesos novos escenarios multilingües. Entón, o grupo naceu, por unha banda, para desenvolver recursos e enfoques teóricos metodolóxicos que nos permitiran estudar estes novos escenarios, pero tamén naceu como un espazo de diálogo nos primeiros momentos e ata agora co profesorado de secundaria e tamén cos estudantes, porque estudantes de secundaria e docentes para nós son moi importantes porque nosos proxectos e actividades insírense nun marco de actividade de investigación participativa onde os docentes transformanse en coinvestigadores, en colabor con nós, forman parte das equipas e os estudantes tamén se transforman en coinvestigadores. De xeito que os seus saberes e os repertorios plurilingües pasan a estar nun espazo central, nun foco central. Nos facemos unha etnografía a lume lento, a pé de centro, cunha investigación non extractiva, porque temos un compromiso ético non só de analizar e saber máis do que pasa entre linguas, discurso e sociedade, sino que o que pretendemos tamén é que queden recursos e quede un pouso nesa comunidade que durante ese curso traballou con nós como co-investigadora. Non só para reflexionar sobre as súas prácticas lingüísticas, senón tamén recursos para poder deseñar, desenvolver unha educación lingüística crítica. Neste proceso, dende o 2009, e sobre todo coa incorporación da nosa compañeira Marta Estévez, que é experta en intermediación lingüística por parte de menores, pois vimos que un dos problemas que había, porque o noso interese tamén é abordar esas desigualdades que median a través das linguas, é que moitos destes nenos de perfis plurilingües, de orixe migrante, estaban a facer de intérpretes das súas comunidades. E isto é unha situación que non pode ser, non? Saiu outro día nunha das charlas. Entón, en relación a esa situación, emprendemos outro novo proxecto, que xa non son os estudantes e os docentes de secundaria os protagonistas, sino que temos novos socios, colaboradores, que son os ONGs e que agora pretendemos, aproveitando este encontro, chegar aos servizos de normalización lingüística.
que está moi vinculado a esta problemática que estamos vendo de nenos e nenas facendo de intérpretes das súas familias. E é o que imos presentar aquí, que é o proxecto Tecolín, que como nos outros proxectos é un compromiso que nos temos para que estes repertorios plurilingües das persoas migrantes non sexan nunca unha barreira, que é algo que se está aquí a falar, senón que sexa unha ponte, non, coa lingua galega que lles permita avanzar, ser recoñecidas e valoradas. Entón, elas vanse encargar da presentación de Tecolín, das que as tres formamos parte, Luz é a coordinadora deste proxecto, e brevemente, dúas pinceladas para que máis ou menos vos situedes. Luz é profesora de Lingüística Xeral, como a min, na USC, especialista en análise de prácticas comunicativas plurilingües, ideoloxías lingüísticas, educación lingüística crítica, ten moitas publicacións nese ámbito. Marta, que agora está na Universidade de Vigo, pero está sempre no noso corazón e segue nos nosos proxectos, era unha investigadora na Universidade de Hannover, e un contrato de investigadora distinguida, María Zambrano, a recuperamos para o noso grupo de investigación a USC polo seu perfil, porque ela é unha investigadora especialista, además de lingüística na migración, pois en interpretación non profesional, moi relevante para este proxecto Tecolín, porque ademais, dende o ano 2015, participa na supervisión científica en Alemania de programas de certificación para intérpretes interculturais que son persoas migrantes. Non vou dicir a cidade porque non me vai salir, Marta. Entón, xa o máis importante é agora un pouco que coñezades en que consiste Tecolín e abrir como hai persoas do Acotenol e diferentes normalizadores lingüísticos, pois abrir aquí unha ponte a ver se vos interesa. Vale. Entón, cando queirades, sí. Non? Sí? Sí. Vale. Grazas, Gabriela. Ben, ese un pouco o contexto de creación ou no que aparece un pouco este proxecto de Tecolín. Do que imos falar agora máis polo miúdo, imos vos explicar exactamente que o que fixemos, en que consiste e demais. Pero para poder comprender un pouco o proxecto, necesitamos dar un pasiño máis atrás e ver un pouco a realidade que existe nas comunidades migrantes, pois cando unha persoa migra, se atopa nun lugar pois no que non domina a lingua ou as linguas maioritarias, hexemónicas do lugar no que se atopa. Entón, o que nos interesaba moito eran estas prácticas lingüísticas invisibilizadas que constitúe a intermediación lingüística. Cando falamos de intermediación lingüística estamos falando de actividades de traducción e interpretación por parte de persoas que non recibiron unha formación formal para realizar estas tarefas e que sabemos que é unha actividade cotiá de todas as comunidades migrantes ou de todas as comunidades de linguas minorizadas. Entón, bueno, interésanos moito este cruce das actividades de traducción e interpretación non profesional, que aquí, bueno, traio unha cita, están todas traducidas, penso, bueno, a primeira ao galego, a segunda non, que di unha actividade normal nas vidas cotiás da maior parte da poboación mundial, estas actividades de traducción e interpretación non profesional. Un asunto trivial na comunicación diaria dentro das sociedades bilingües ou multilingües, é dicir, na maior parte do mundo. Todo o mundo que medra con máis dunha lingua, en algún momento ten que realizar algún tipo de tarefa de traducción ou interpretación de maneira cotiá ou de maneira máis ou menos cotiá. O que nos interesa moito é que ocorre nos contextos de migración, porque isto pasa de ser unha actividade que podemos facer de maneira máis ou menos lúdica a ser unha actividade que, como di aquí Martín, responde a unha necesidade social dunha comunidade de inmigrantes ou persoas que por diferentes razóns non falan o idioma maioritario e, por tanto, vense perxudicadas no seu trato coa administración e no exercicio dos seus dereitos e deberes á hora de acceder aos servizos públicos. Entón, xa pasamos a estar noutro tipo de contextos máis públicos nos que estas persoas se poden sentir, ou poden non sentirse, sino poden ser, de facto, perxudicadas no seu trato coa administración ou cos diferentes institucións.
Entón, bueno, preguntámonos, non? Ou sabemos da investigación quen adoita levar a cabo estas prácticas de traducción e interpretación cando non existe unha provisión estatal de servizos de interpretación, non? Cando non existe un servizo público que provea de tradutores e intérpretes para as persoas pois, que non dominan a lingua. Ben, pois habitualmente o que ocorre é que son en primeira liña as fillas e tamén os fillos menores os que realizan este tipo de servizos. Por qué? Porque estas persoas, estas crianzas, están dispoñibles, en maior ou menor medida, sempre á man, pois para axudarlles os seus pais ou a membros da comunidade, non teñen que ser nin sequera os pais, non? Pois para lidiar un pouco con todo o tema, con todas estas cuestións. Por suposto, tamén outros membros da familia, outros membros da comunidade emigrante, persoal bilingüe que poida haber das propias institucións, sobre todo en lugares onde hai pois unha tradición migratoria, non? Pensando, por exemplo, en Alemanha. Interésanos, en calquera caso, o tema dos menores, porque é un grupo especialmente vulnerable, non? Sabemos da investigación que existe unha alta incidencia, non? Antonini fala que entre un 57 e un 100% dos menores de familias migrantes, enténdese alóctonas, realizan de maneira máis ou menos cotiá este tipo de actividades. Vemos que varía moito, non? Entre un 57% e un 100%, hai unha ampla variabilidade. Que pasa? Que hai moi poucos estudos sobre este tema, cada vez máis, afortunadamente, pero sabemos moi pouco, ou sabemos algunhas cousas, pero non temos un panorama claro de cal é a situación en cada un dos países. E sabemos tamén que estas actividades son ubicuas, que ocorren en todo tipo de contextos, máis ou menos públicos. Aquí, listo, non? Escolas, restaurantes, consultas médicas, oficina de servizos públicos, na rúa, nas tendas, na casa, todo tipo de tipoloxía textual tamén, oral e escrita. Bueno, claro, a nos interesanos moito, ou interesábanos moito o tema da escola, pero tamén os outros contextos. Penso que onte, non, comentouse en algunha das palestras pois o feito de que algúns rapaces, algunhas rapazas tiveran que mediar para os seus pais, que bueno, que non é algo desexable, non? O propio profesorado que sexa un pouco sensible á realidade destes nenos e nenas, pois ve que non é algo desexable en todos os contextos, en determinados contextos, pois se cadra non é tan, pode non ser tan problemático. Entón, trouxémosvos un pequeno vídeo para a reflexión, un pouco para facelo un poquinho máis plástico. As compañeiras do grupo Miras da Universidade Autónoma de Barcelona, coas que colaborei noutro proxecto, crearon unha serie de vídeos tratando diferentes aspectos do fenómeno da intermediación lingüística por parte de menores. A quen lle interesen, están todos en YouTube, podedelos buscar. Nos imos opoñer un dos 6 que hai, porque non vamos a estar aquí 20 minutos, non? Vamos a ver un vídeo nada máis, un poquinho para que vexamos nas propias palabras dos propios rapaces e rapazas mediadores en Cataluña, un pouco, que falan un pouco sobre as súas experiencias. Entón, vamos a ver. Potser la mare i jo, les conversacions que tenim més llargues són aquestes, sobre cartes o sobre advocats o sobre rendes, no? Doncs aquesta relació que tenim ella i jo, per la manera que jo puc traduir-li les coses, doncs és una cosa, la veritat, important, ¿no? Yo al ser la mayor, a mí me ha tocado como hacer muchísimas cosas. Pues digamos tenemos un problemilla, entonces pues me toca a mí llamar a la agencia, hablar con ellos directamente. No, ¿quién eres tú? Yo es que soy la hija del titular.
Y el titular, no, es que el titular pues no está disponible y la otra titular pues no entiende el idioma. Yo soy su hija y te lo explico yo todo. Jo veig a la mare treballant molt, no? Que sempre està fora de casa perquè està treballant i potser no té temps anar a un lloc per estudiar la llengua d'aquí, no? Es como que le estás demostrando que realmente lo que ella está como intentando hacer por ti ve frutos de que tú estás estudiando, de que tú entiendes el idioma, sabes cómo defenderte. Per la meva pròpia experiència, aquest rol de mare i filla ha canviat, no? Canvia a vegades, vull dir, no dins de casa, perquè dins de casa tu tens la teva mare, l'has de respectar, no? Però en el moment que aquest rol canvia és quan parles amb una persona de serveis socials o amb una persona que té una professió que l'has de parlar, no? Ella no pot arribar a un lloc si no estic jo, no? Per aconseguir allò que vol, necessita a mi també. Para ella los estudios son muy importantes. Siempre me dice que está súper orgullosa de mí porque ella no ha podido estudiar y ella no entiende bien el idioma y entonces no generalizo, pero hay veces que hay algunos profesionales que no son profesionales en su trabajo. Tú no entiendes el idioma y te hablo mal y te explico por arriba, por encima. Yo no he podido ir quizás porque estaba estudiando, tenía un examen o estoy trabajando y tal, es como que me siento mal y me da muchísima rabia e impotencia. Cuando voy con ella, sabe que yo estoy ahí para entenderlo, para explicarle y para, yo qué sé, si veo algún comentario que no me gusta y algo, voy a reaccionar, pues es, no sé. Ben, isto é un aspecto dos moitos sobre os que nos permiten reflexionar, non? Estas testemunhas destas persoas que nunha idade moi temperá pois teñen que adoptar determinados roles, non? Entón, bueno, por suposto, se cadra non fai falla que o diga, que liste todas estas problemáticas, pero existen unha serie de problemáticas asociadas ao feito de que non se provean servizos de traducción e interpretación por parte doutros axentes públicos que non fagan recaer toda a responsabilidade, pois neste caso en rapaces, ou en persoas que non teñen que teñen que facelo porque están obrigadas a facelo para que poida ocorrer a comunicación, pero non porque o fagan de maneira libre, voluntaria, vou agora a estranxeiría, non? A falar dos nosos visados, por exemplo, como familia. Entón, ben, está claro que, bueno, habería que buscar, pois o mellor, se cadra, outras posibilidades, non? Aquí temos un pouco esta serie de razóns que escoitamos sempre, non? No trato con persoas que non estean sensibilizadas ante esta situación, non? Entón, pois, que sempre din que, bueno, pois que con ser bilingüe pois é suficiente, non? Porque pois xa falan as mesmas linguas e con tal de entender máis ou menos, ben, por suposto, pois non é suficiente, non? Temos aquí diferentes argumentarios un pouco, non? De por que pode ser algo positivo contar cunha persoa máis profesional, incluso por parte das propias institucións, non? Pois porque vas a asegurarte de que se vai enviar a mensaxe dunha maneira máis neutra, non? Eu, aínda que eu teña formación de traductora e intérprete, se nun momento teño que traducir e interpretar para a miña nai, pois non vou dicir, vou traducir todo de maneira fiel e non vou expresar a miña opinión, é imposible, non? Entón, bueno, pois iso dá non ter voz propia, non seguir un código ético, etcétera, etcétera, non? Ben, por que se utilizan? Por que non se pon ao servizo destas persoas como en parte si ocorre para as comunidades xordas, en parte, sí? Por que non se pon
por que non se prestan estes servizos? Bueno, sempre se esgrime o criterio da economicidade, non? Bueno, aquí traemos unha serie de argumentarios que van un pouco nos dous sentidos, non? Pois aquí, pois, a persoa migrante xa fala un pouquiño da lingua, con iso é suficiente para entendernos, ou eu xa falo un pouquiño de italiano porque estiven de Erasmus, ou entón xa é suficiente para atender a esta persona, non? Ou con xestos é suficiente, ou, claro, xa se nos vamos a outro nivel, pois esa persoa é a que está aquí, é a que debería de integrarse, é a que debería de aprender a lingua, entón o Estado ou as institucións, ao mellor, non se ven responsables en pois asumir eses gastos, eses custos, esa organización de prover estes servicios de interpretación. Ben, o que sabemos é que case non sabemos nada da situación da interpretación non profesional en Galiza. Ese era un pouco o punto de partida, con toda esta pequena reflexión que acabo de facer para o noso proxecto de Tecolín. Pasoche agora a palabra. Para ir pasando, o mellor, para poder pasar as diapositivas. Ben, entón, escoitase así, non? Tal como dixo Marta, pois entón neste marco solicitamos un proxecto de transferencia na universidade, bueno, coa concesión deste proxecto, que nos sorprendeu un pouco, pois isto permitiunos durante 9 meses solamente, por iso que imos traer aquí, desde máis ou menos maio do 2024 ata febreiro do 2025, o sea, moi recente, pois desenvolver esta aplicación, tecendo comunidade coas linguas, que chamamos así. Entón, con esta aplicación, nos o que pretendíamos era trazar un perfil sociolingüístico dos axentes sociais, é dicir, das persoas que son usuarias e usuarios de diferentes asociacións, ONGs, concellos. Isto iba a ser a través das recollida das biografías lingüísticas e das traxectorias de vida. Entón, para iniciar para digamos, desenvolver esta aplicación, queríamos poñer no centro a valorización da diversidade lingüística cultural, da diversidade. E isto íbamos a facer, como dixo Gabriela, como traballamos nós, con un enfoque colaborativo, en Colabor, dunha maneira na que por unha parte estaban os axentes sociais que eran fundamentais, logo as ONGs e asociacións, o equipo da USC e tamén o técnico, que digamos que técnicamente, informáticamente, pois foi o que desenvolveu a aplicación. A aplicación ten como 6 bloques temáticos fundamentalmente, non? Entón, hai un bloque, logo imos enseñarvos as pantallas, pois non temos tempo aquí, porque senón para entrar na aplicación teríades que enviar un correo electrónico, poder entrar, porque a aplicación, digamos, en canto a utiliza unha ONG ou calquera asociación, pois, bueno, ten que ser a través dunha serie de permisos, non? Un pouco para preservar todo o anonimato que hai de datos que hai aquí. Bueno, pois entón imos a enseñar as pantallas como funcionan. Bueno, pois temos primeiro un bloque de datos socioculturais onde hai cuestións que teñen que ver coa idade, o xénero, lugar de nacemento, residencia, formación, non? Logo hai un bloque, logo imos ver as pantallas, de linguas faladas, tanto no contexto lingüístico familiar como tamén noutra serie de contextos sociais. Un terceiro bloque no que hai o uso das linguas en diferentes contextos, uso tamén en medios de comunicación e tecnoloxías. Despois, hai un bloque que atinxe a cuestións que teñen que ver coas experiencias de aprendizaxe, tamén se os usuarios e usuarias teñen algunhas acreditacións, non solamente acreditacións, quero dicir, formais, tamén senón que pode ser pois que acudiu a un curso en determinada asociación. Si hai experiencias por parte do usuario e usuaria de intermediación e de traducción, e logo hai unha cuestión de aspectos que chamamos emocionais ou actitudinais. Bueno, a aplicación, este un pouco logo que utilizamos, primeiro hai que cubrir un consentimento, non? Usuario e usuaria pois consinte primeiro seguir adiante que os seus datos se utilicen, está de forma anonimizada, de todas maneiras, pois que os datos estén aí e que se teñan en conta. Despois hai unha pantalla
onde aparecen isto que decíamos, no? de cuestións máis persoais, no? Fixadevos aí que hai uns asteriscos, nos o que fixemos, bueno, xa adianto, logo aparece moi brevemente os datos aquí das 3 entidades coas que traballamos. Por unha parte foi Igaxes, que é unha ONG que traballa con menores vulnerables, Provivienda e o Concello, o Servicio de Normalización do Concello de Carballo. Entón, falamos, bueno, tivemos un período de formación coas persoas que iban a pasar esta aplicación e podían traballar con códigos, é dicir, nós non tiñamos por que ter acceso aos nomes, podían ser as iniciais dos nomes ou un código, que si era importante e que era a entidade identificar a esa persoa, no? Para saber o perfil que tiña, pero nós non. Entón, bueno, pois hai datos que atinxen a nome e apelidos, pero tamén data de nacemento aproximado, porque sabemos que hai algúns usuarios que non saben, porque, bueno, isto hai en países que a mellor non saben exactamente pois, a data de nacemento, nin os anos que teñen, e logo hai cuestións que atinxen ao, digamos, país de nacemento, lugar, fixados, lugar, que pon aí que intente ser o máis precisa posible, porque cando se pregunta polas linguas e as linguas que falas, que fala unha persoa, aquí onde estivemos falando moito diso, pois normalmente a persoa pois fala das linguas máis hexemónicas que fala, pero non daquelas linguas que son familiares, que considera que o mellor non son linguas, son unhas formas de falar, son dialectos, e algunhas veces pois o feito de que o mellor non declare que lingua fale, pero sí sexa dun lugar determinado, pois o mellor danos pé para poder preguntar, no? Por exemplo, o mellor pois é de Marrocos, pero esa persoa vive en Beni Mellal, ou un lugar pequeno de Beni Mellal, entón o mellor en lugar de amén de falar de Erilla, foi á escola e fala árabe, pero o mellor fala Masik tamén, porque sabemos que en esa zona o mellor é posible que fale tamén a Masik. Entón, por eso, inténtase que precise, que sexa o máis preciso. Bueno, aparecen datos como lugar, fixadevos aquí que aparece lugar de rúa, o sea, residencia actual, parroquia, concello. Por que? Porque isto para o galego vemos que é moi importante, polo que estivemos dicindo aquí, é dicir, se é dun lugar urbano ou se é dun lugar o mellor que sexa máis rural, pois o mellor ten máis incorporado o galego ou menos, no? Porque a nos permítenos pois, bueno, pois ter moitos datos a través da aplicación. Logo hai aquí unha serie, un bloque que vos decía antes, no? Que ten que ver pois cos países onde residiu, porque isto tamén é moi importante porque as persoas que, bueno, que traballan con persoas que chegan de un proxecto migratorio, recorreron probablemente outros países e teñen incorporadas outras linguas. Poden chegar xente que xa estivera en Cataluña e ten o catalán, ou que estiveran en Valencia, por exemplo, ou no País Vasco, o sea, que xa foron incorporando linguas. Entón, este tamén é un aspecto moi importante. E logo cuestións que teñen que ver coa súa formación, tanto formal como non formal, no? Se foron á escola, non foron, ou que tipo de formación teñen, no? Para saber. Bueno, e a ocupación tamén, profesional, que tiveron nalgún momento. Logo aparece as linguas que falas, tamén un pouco pois intentar ser preciso, no? Das linguas que emprega, tanto no ámbito familiar e un pouco con quen, como no ámbito das amizades, por exemplo, para ver un pouco como están desenvoltas esas linguas, como están distribuídas, no? As linguas na súa, digamos, biografía, no seu día a día, na vida cotiá, como ten distribuídas esas linguas. Tamén o mellor nas redes sociais, como están, ou, por exemplo, se realmente un usuario, porque hai xente que sigue mantendo a lingua moi vixente, por exemplo, porque o mellor ve a televisión continuamente na súa familia, pois, bueno, pois noutra lingua, por exemplo, pois en árabe ou noutra lingua, no? Determinada. Logo, hai unha pantalla, no? Que está un pouco si estudiaron, que linguas estudiaron na escola, no? Un pouco que linguas, que contacto tiveron coas linguas, e tamén aquí, por orde, para que si teñen algún diploma, no? Algún diploma que acredite, ou si foron recibindo cursos, como facemos aquí, estivemos dicindo, mellor vamos a un ONG, non é un curso, non é unha, digamos, un diploma que teñamos formal, pero si que fixemos un curso, pois, de galego, por exemplo, inicial, pois, no Concello de Carballo, por exemplo, no? Ou noutros sitios. Entón, un pouco, para que vayan quedando aí, pois, un pouco as acreditacións
que ten. E aparecen preguntas tamén que teñen que ver coas nosas preferencias de linguas, sobre as linguas, e que linguas nos gustaría aprender, que o mellor aínda non temos, pero que nos gustaría incorporar. Aquí pode aparecer o galego, outras linguas, non? Algúnas veces aparece o inglés, porque nos parece que é moi importante, que nos vai abrir moitas portas, e que me gustaría aprender inglés, porque o mellor teño máis oportunidades profesionalmente, non? Porque esas linguas está aí, unha pregunta, consideras que son útiles profesionalmente, non? Despois, pois aparecen cuestións que teñen que ver co que decíamos da traducción, non? Si houbo experiencias realmente coa traducción, a interpretación, falamos de traducción porque o mellor é máis diáfano, enténdese mellor, non? Se tiveron que facer estas labores, estas tarefas, non? Un pouco para identificar si xa pois teñen algunha experiencia neste campo. E logo, finalmente, pois aparece unha cuestión que chamamos que é emocional. Contanos experiencias positivas ou negativas que tiveras coas linguas, que pode ser un audio que se pode subir, un arquivo de audio, que podemos subir. Bueno, pois un pouco esta é a aplicación, que parece así un pouco longa, a verdade, e sí que falando coas ONGs, claro, que pasa, que vimos? Pois que dinnos que hai moita precariedade, que teñen moi poucos traballadores e moi poucas traballadoras, que, que é difícil dedicar moito tempo a estar coa persoa usuaria, un pouco para cubrir isto, para facer este perfil. O sea, sabemos todas esas dificultades, e cando fixemos a formación, fixemos varias reunións e formación para utilizar a aplicación, pois claro, sae esta cuestión. Bueno, a aplicación sí que permite, de todas maneiras, guardar os datos e volver sobre eles, o sea, non temos que pasar toda a aplicación aí dunha tirada, non? Podemos deixala e volver a retomala, non? Porque sabemos que, claro, que hai moitas tarefas a que atender. Aquí faláronse algunha delas. Agora queremos traer aquí algúns datos que temos, porque fala de perfiles, ademais, bastante diferentes entre sí, e que poñen en relación estes datos. Non nos vamos parar, non nos vou parar moito nos datos estadísticos, vale? Pero sí que algunhas cousas sírvenos un pouco para conectar co que se estivo un pouco falando estes días, e conecta con cousas que dixemos estes días. Bueno, Igaxes é unha ONG que traballa con menores vulnerables, entón xa traballa moito con menores, provivienda con adultos, traballan en diferentes, tamén temos datos dependendo de si os traballadores están en Monforte, por exemplo, ou están en Santiago, os datos son un pouco diferentes, e co que falamos aquí con respecto ao galego, pois un pouco distintos tamén. Bueno, pois, por exemplo, aquí, que vimos en Igaxes, non? Pois mirade, aí a porcentaxe de lingas de idiomas máis falados. Encontramos toda esa nómina de linguas, non? E as máis faladas, inglés, árabe marroquí, francés, portugués, árabe moderno, pero hai outras linguas que veñen aí, bambara, golof, etcétera, etcétera, non? Pero hai toda unha nómina de linguas que encontramos que están aí presentes. Solamente con esta primeira cala de cubrir, digamos, esta aplicación, Bueno, despois, idiomas falados, vedes aí o español e o galego, vedes que o galego é unha lingua que, falan bastantes usuarios, claro, porque son menores, porque están escolarizados, porque teñen contacto co galego. Logo, en Provivienda, imos ver que non hai ninguén que diga que ten coñecementos de galego, aínda que declaran dúas persoas que lle gustaría telo, non? Pero, claro, hai unha diferencia clara, estos son menores, non? En Provivienda, por exemplo, as linguas máis faladas, pois vedes aí, español, porque aparece moito latinoamericano, inglés, francés, tamén hai unha nómina de linguas bastante considerable, para non ser tan importante o que fale unha, que este o quichua, que se fale unha, ou o serbio, como que se falen en máis número, non é? Por iso poñemos toda aí a nómina, porque isto sabemos, o que estivestes aquí falando e que traballades en diferentes asociacións ou ONGs, que este perfil cambia moito, vale? Era neste momento, e ao mellor se xa imos recoller datos agora, xa temos outro perfil distinto porque xa apareceron usuarios e usuarias novas, non? Bueno, algunha vez necesitache servicios de traducción e interpretación? Fixadevos aquí en Igaxes, por exemplo, que a porcentaxe bastante elevada que necesitou, a pesar de ser menores, e ter contacto coa escola. Polo tanto, claro, en términos porcentuales non é tan grande, imos ver como, por exemplo, o que pode ser en Provivienda, pero está claro que con menores é un número bastante considerable que necesitaron eses servicios. Algunha vez necesitases
servicios de traducción? Mirad aquí en Provivienda, claro, o número é moi elevado, son adultos e necesitaron ese servizo. Xa sabemos que hai esos servicios telefónicos algúns, que xa sabemos, xa nos dixeron como funcionan e non funcionan, entón isto é outra cousa do que estamos nos falando xa aquí. Bueno, necesidade de servicios de interpretación. En que contextos? Por exemplo, en Igaxes, claro, en contextos educativos, fundamentalmente, non? Probablemente cando chegaron ao principio, no, que necesitaban máis, que ter alguén que fixera esa labor de interpretación ou de traducción. En servicios de formación, de lecer tamén, é un número bastante elevado, tamén unha porcentaxe bastante elevada en oficinas de servicios públicos. Pero, por exemplo, aquí xa aparece en Provivienda, que son adultos, oficinas de servicios públicos, policía, por exemplo, comercio, bueno, logo aparecen abogados, notaría, etcétera, en que digamos, en que contextos se daba a necesidade. Necesidade de servicios de interpretación, frecuencia, fixadevos en Igaxes, unha porcentaxe bastante elevada, a pesar de que son menores, ás veces necesitaron, non? Polo menos unha vez a semana, xa baixa moito a porcentaxe, e casi todos os días tamén, bueno, aínda é bastante elevado de todas formas, pero bueno, ás veces sí que necesitaron ese servicio. En Provivienda, por exemplo, a frecuencia é altísima, se xuntamos ás veces, e polo menos unha vez a semana, desta necesidade, é unha necesidade altísima. Ademais, claro, tivemos todas estas reunións con eles, entón, todo, e outros datos, e con outras ONGs que non aparecen aquí os datos, pero que sí tivemos reunión con eles, sabemos que esta é unha necesidade moi necesaria, por decirlo así, non? Contextos nos que realizaches labores de traducción e interpretación, contextos educativos, de lecer, centros médicos, fixadevos, oficinas de servicios públicos, vivenda, comercio, o sea, en Igaxes, por exemplo. En Provivienda, centros médicos, comercio, lecer, oficinas de servicios públicos. Frecuencia que realizando labores de traducción, tamén ás veces, vedes aquí en Igaxes que a porcentaxe é moi elevada, en Provivienda, fixadevos ás veces, bueno, altísima porcentaxe, xa vos digo, pero bueno, sabemos que isto é así, o que pasa que agora temos aquí uns números pasando esta aplicación, non? Pero tamén temos os datos que recollemos coas traballadoras e os traballadores, que para nós é tamén, porque, bueno, fundamentalmente, aínda que aquí estamos presentando datos, estamos traballando coa estadística, nós traballamos sobre todo coa metodoloxía cualitativa e máis coa etnografía. Por iso tamén reunirnos, falar, tomar nota do que nos din, no? Que todo isto para nós ten tamén un valor moi importante, no? Disposición a interpretar de maneira profesional. Bueno, para nós esta era unha pregunta moi importante. Si estarían dispostos, logo Marta vai a rematar con isto, si estarían dispostos a formar parte ou a ter, digamos, a formar parte dun banco de intérpretes interculturais ou, por exemplo, a ter unha formación profesional. É moi importante porque en Igaxes son menores. Entón, polo que se decía hoxe, esta mañán, a primeira hora, tamén nos queríamos poñer en valor que esa diversidade lingüística e cultural tamén podía encauzarse, por exemplo, por acceder a estudos que permitisen, pois, ter unha profesión, digamos, para desenvolver, de algún xeito, pois, estas competencias que tiñan estos nenos e estas nenas. Entón, tamén pode ser unha maneira de darlle ese valor, no, digamos, bueno, que teñen esas linguas, pois, profesionalmente tamén, a que se podía dedicar. Entón, para nós, por exemplo, este dato é moi importante, que case a metade declaren que estarían dispostos a integrarse en un banco de intérpretes. Bueno, en Provivienda, o 100%. O sea, estarían dispostos a integrarse en un banco de intérpretes. Os datos do servicio de Arteixo, de normalización, non están aquí. De Carballo. Perdón, Carballo. Non está, e que ademais estou vendo a Carme, que de Arteixo, entón xa... Bueno, non están aquí porque cubriron... No período no que pasamos a enquisa solamente puideron cubrila 2 persoas, polo tanto, claro, estadísticamente tampouco, pero, bueno, sí que as 2 persoas eran as linguas realmente máis que estaban aí, eran o árabe, o francés, o español, estaba aí, o inglés tamén estaba. Unha das persoas declaraba que fixera moitas veces ese servizo de traducción e interpretación e a outra que necesitara moitas veces ese servizo de traducción e interpretación, declaraba, non?
Entón, bueno, pois era un pouco o que vos queríamos contar de aplicación, que agora vai, creo que imos ben de tempo, quedanos aínda 5 minutiños para que remate agora Marta, pero realmente con esta aplicación que nos solicitamos que aquelas persoas que de entidades, ONGs, concellos, que irades ter unha reunión con nós, que nós estamos disponibles para que se utilice a aplicación, non? Pois é buscar, o que busca é promover de alguna maneira accións cara a unha sociedade máis inclusiva e cohesionada, que recoñeza o que estamos dicindo aquí, non? Esa pluralidade tanto lingüística como cultural. Eso creemos que é unha responsabilidade social, vale? Xa temos a responsabilidade individual que algúns dos nosos colegas, onte díxose aquí, algunha persoa, pois fai de traductora, aínda que sexan adultos, ven a traducir, pero non é iso do que estamos falando. Aquí temos a sociedade unha responsabilidade social e temos unha responsabilidade de profesionalizar cada vez máis servizos, non? Para que actúen de forma máis rigurosa, de alguna maneira, xa non digamos con menores, pero con adultos tamén, non? E, bueno, agradecer ás entidades, desde aquí agradecemos ás entidades colaboradoras, a verdade, porque sabemos que dedicaron este tempo, e moito tempo, no? Que é moi difícil tamén explicarlle a unha entidade que o perfil sociolingüístico é moi importante, no? Entón, pois, moitas grazas tamén a elas. Queres pasar? Vale, entón, nos rematábamos precisamente unha das últimas preguntas desta especie de enquisa que pasábamos era precisamente se estarían dispostos a integrarse nun banco de intérpretes. Esta pregunta era un pouco para ver un pouco a disponibilidade que poderían ter estas persoas ou a actitude que poderían ter estas persoas ante unha posible profesionalización. Preséntasenos agora cales poderían ser os pasos a seguir. Bueno, ocórrensenos moitas cousas que se poderían facer, bebendo tamén das experiencias que hai noutros países. Non estou falando de países punteiros na provisión de servicios de traducción e interpretación para persoas migrantes como poden ser Canadá, Australia e demais, sino, bueno, países que non o fan e de todas maneiras atopan un xeito de atopar unha solución, non? Estamos pensando no caso de Alemaña, porque eu viví moitos anos en Alemaña, como comentaba Gabriela, esta cidade impronunciable Braunschweig, a cidade de Braunschweig ten un proxecto dende o ano, non me quero trabucar, pero penso que 2000... Non, pero que exista o proxecto é dende 2005, unha cousa así, eu incorporeime no 2015. É un servizo municipal de traducción e interpretación intercultural da cidade. Entón, que fixeron aquí? Aquí crearon un banco de traductores e intérpretes municipal para dar resposta ás necesidades cambiantes que vai tendo o Concello, as diferentes institucións, de servizos lingüísticos de traducción e interpretación. Entón, bueno, o que se fai basicamente é ofrecer anualmente un servicio, unha serie de formación, unha formación e capacitación de persoas migrantes para actuar como traductores e intérpretes interculturais. Estas persoas que queren participar nestas capacitacións pasan por un primeiro filtro no que se ve se efectivamente teñen as competencias lingüísticas en ambas as dúas linguas nas que se precisan intérpretes nese momento e no caso de que sí, de que teñan unhas actitudes máis ou menos, que sexan unhas persoas psicolóxicamente estables, sí? Pois pasan por este proceso de capacitación no que eu participo dende o ano 2015. Entón, pois hai este proceso de selección sobre o proxecto e aquí pois depende, no 2015 precisamente, cando foi todo o tema das persoas refuxiadas de Siria, pois aí de súpeto precisábanse unha cantidade de intérpretes de sirio, ou sea, de árabe sirio, que non había, non? Entón, pois nese momento, pois prácticamente todo o alumnado destes cursos era de orixe siria. Noutros momentos, pois a responsable vai vendo un pouco, vai observando que necesidades temos agora mesmo dada aos fluxos migrantes
migratorios que está vendo nestes precisos instantes para formar a seguinte fornada de traductores e intérpretes. Hai unha formación básica que é unha introdución xeral á traducción e interpretación, que esa é a que adoito impartir eu, nas que, bueno, pois damos pois esa pequena profesionalización, non? Por suposto, é un curso que son 2 ou 3 meses, é un curso que se realiza de maneira que as persoas que traballan podan realizalo, entón en fines de semana, venres pola tarde, ese tipo de horarios, non? Entón, primeiro é esta formación básica e despois hai pois estes seminarios especializados de comunicación intercultural, pero tamén veñen membros dos diferentes servizos públicos para os que se traduce e interpreta, pois do hospital, ou de estranxeiría, ou do Concello, do Padrón, para explicarlle a estas persoas pois como funciona o sistema, cal é o tipo de textos típicos que aparecen, cales son as situacións típicas, etc. Desta maneira, eles contan en Braunschweig contase cun banco de intérpretes que, por suposto, vai flutuando, porque as persoas, é moi bonito o proxecto, porque moitas veces as persoas que realizan estas capacitacións ao final non acaban interpretando, porque acaban como apoderándose, digamos, a partir de ser como a primeira vez que poden facer unha capacitación, un curso de formación en Alemanha, non? Moitos deles, claro que sí que quedan, non? E entón, bueno, pois vaise creando este banco e ofrece tamén servizo pois a concellos limítrofes, pois que o mellor non conten con determinadas linguas que precisen, non? Pois porque Braunschweig é unha cidade, non é que sexa moi grande, pero é a cidade máis grande da súa contorna. Entón, o que nos imaginamos un pouco, para o noso caso, volvendo agora ao noso caso galego, non? Sería precisamente se puidéramos contar pois con unha rede de organizacións de maneira que se puidera artellar a través do galego, sí? Porque o entorno ao galego, porque vemos que hai unha masa aquí de rapaces, rapazas que están escolarizados no sistema galego, que falan galego, que poden utilizar esta lingua como base para a comunicación coas institucións e cos servizos públicos, pois poderíase crear unha rede de traductores e intérpretes que tiveran que pasar pois unha pequena formación deste estilo, digamos, non? Pois para poder logo, con maiores garantías, pois formarse para realizar estas actividades. Eu penso que é un pouco a idea do proxecto. Agradecemosvos a atención e preguntas, comentarios, opinións son máis que benvidas. Sí, bueno, pues